Pois ata aquí o hostel. Como ve, é un piso modesto, pero bueno, ten todas as comodidades necesarias e estou segura que cando decore vai quedar ben xeitoso. Ten algunha pregunta? Si. Como teño que facer para saber se de día ou de noite? Como? Ou para saber se chove, se fai vento, se xa chegaron as anduriñas... Disculpe, non lle acabo de entender. Quero dicir, cando estea dentro da casa, como podo saber o que acontece fora? Tendo en conta que non vin xanela ningunha. Comprendo. Bueno, a que tal como está o panorama actual de vivenda, entenderá que por este prezo as xanelas con luz natural representan un auténtico luxo. Por suposto. Entendo. Totalmente lógico. Pero non se preocupe. Se o piso non é do seu agrado, teño unha lista de agarda cunha che de persoas disposta a alugar este inmoble. No, de verdade. Entendo perfectamente. Sigo interesade. O piso está genial. É un pasote de piso. Como podería formalizar o contrato de arrendamento? Dice así? Sí. Métete no papel. Sí, estou dentrísimo. Dispara. Para formalizar o contrato de arrendamento necesitaríamos 3 meses de fianza, unha copia do contrato de traballo, fotocopia do DNI, as 3 últimas nóminas, os datos bancarios do aval en caso de impago. Vale. Pois moitas grazas. É vostede moi xentil. Nada, un placer. Ten algunha outra dúbida? Sí. Os 3 meses de confianza, que son para coñecernos mellor, adaptarme a este novo espazo, construir a nosa relación arrendatarie-arrendadore... Non, son 3 meses de fianza. Fianza. É un pago que nos ten que facer para antes de entrar no inmoble para garantir que vostede, inquiline, cumple coas obrigas estipuladas no contrato de arrendamento. Anda! Vale. Xa me parecía a min que un xesto tan piadoso cara unha persoa precaria non era típico de mediados dos anos 20. Así vai ser imposible, moi. Perdoa, nana,